que ademais había que botarlle unha man e apoiar os movimentos que había desde o ensino, en defensa do ensino público galego, democrático e de calidade, e por eso aceptamos esta colaboración, neste caso coa Liga Estudantil Galega, que é a organización nacionalista maioritaria do estudantado de Lugo. O ensino é unha das ferramentas de dominación máis potentes que existen, e máis nun país como o noso, sen soberanía. Un país dependente onde o sistema educativo actúa como elemento de homoxenización. Tío que loitou toda a vida pola lingua, polo teatro, de aquí. E o pobre o que non sabía que tiña poderes adivinatorios, porque escribiu Animaliños. E como iba a saber el que a nosa política lingüística ia estar guiada precisamente por Animaliños? Sí, señores, Feijóo, Jesús Vázquez, Gloria Lago, a de Galicia bilingüe, Animaliños todos. E como diría Bolaño noutra das súas obras, aínda de Animaliños, integrais. O epíteto xa podedes poñelo vos, pero case todos empezan por I. Ilusos integrais, inútiles integrais, incompetentes integrais, ou resumindo, imbéciles integrais. Un novo e durísimo ataque da oligarquía contra o ensino público, enmarcada nas reformas que se teñen feito nos últimos anos na liña de desmantelar e mercantilizar un dos piares básicos de calquera sociedade. A LOMCE basease na vontade mercantilizadora do ensino e de como este debe ser suxeito aos procesos económicos e aos seus resultados, é dicir, debe axustarse ás demandas dos mercados, do capital. Vamos, Gloria, a ver se o pillas que o último reparto de cerebros chegaches tarde. Veña, vamos, Gloria. Fronte a isto, nos reivindicamos un modelo de ensino puramente galego, público e de calidade, encarnado na realidade galega e que aposte necesariamente polas potencialidades do noso país, democrático e participativo, no que os estudantes fagan parte verdadeiramente na vida educativa, no goberno das escolas e universidades, na toma de decisión sobre o seu funcionamento, garantindo un futuro mellor e máis xusto, non patriarcal, que avance na igualdade real de homes e mulleres. Aprobaron a LOMCE, pero non nos dobregarán. Estaremos nas aulas e nas rúas, todos os días, reivindicando os nosos dereitos. As leis non silenciarán o conflito e nós non estamos dispostas a ficar caladas e resignadas. Seguimos na loita e non pararemos até vencer. En galego e sen ver, gol.